Benvidos, benvidas a 11ª sesión plenario. Estamos a 4 sesións, contando esta, de chegar ao final da primeira rolda. Ademais, ainda temos 2 prazas que daremos na repesca e xa chegaremos aos oitavos de final do concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. Ainda están as últimas prazas libres, disponibles, así que correo a futbolilugo@gmail.com o asunto, sesión plenario, para apuntarvos as últimas eliminatorias desta primeira fase. Nesta sesión plenario contamos co apoio do xerente de Discoteca Hermo e do Bar Paz Tibor en Meira, Don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas, que tal? Como vos vai ca neve, ben? Bueno, aquí vamos. De momento ainda non tivemos que fazer moita derrota, así que imos indo, imos indo. E temos, ademais, hoxe a 2 concursantes que, curiosamente, pertencen ao Grupo Norte da segunda regional. Imos comezar, neste caso, polo que nestes momentos está peor clasificado, representa a Comercial, aínda que ele é de Portomarín. Saudamos a Brais Travería. Que tal, Brais? Moi boas. Hola, moi boas, que tal estades? Como vai a temporada pola Comercial, Brais? Bueno, aí vamos, traballando, os resultados non acompañan, por desgracia, pero bueno, traballando. Confiamos no grupo, no adestrador, hai que tirar, hai que levantar a situación, non nos queda outra. Pois o traballo que non se diga, a iso nunca se pode renunciar. Seguro que con esa afirmación tamén aproba o noso míster, porque hoxe temos xogador e adestrador. É de Castro, pero adestra o cospeito. Luís Romai, que tal? Moi boas. Hola, moi boas, que tal? Como vai ese cospeito? Como afronta esta segunda volta, Luís? Bueno, pois a verdade é que tras un comezo difícil, pois que nos costou un poquinho eso, as primeiras xornadas, pois estamos nunha boa dinámica e afrontamos a segunda volta pois tratando de continuar con esta dinámica positiva. Pois con esa dinámica nós tamén queremos tela boa nesta 11ª sesión plenario. Así que, sen máis, imos comezar coas preguntas. O primeiro turno será para Brais. Verdade ou mentira? O exdianteiro uruguaio Walter Pandiani contestoulle nun tuit a Fútbol en Lugo dicindo: el rifle Pandiani hai uno solo, amigo, no invente. Verdade ou mentira? Dalle. Pois. Vou confiar, vou decir que é verdade. Hostia. Pois é certo, foi verdade. Aló polo verán de 2017, cando entrevistastes ao Pandiani do Esqueirón, que vos dixo, como vos dixo, que el rifle Pandiani solo hai uno, no, que non inventen. Efectivamente, entrevistamos ao Pandiani do Esqueirón e contestounos Walter Pandiani a ese tuit. Era un dianteiro curioso, velo chegar no camión ás instalacións do Español era curioso. Eu tuve a suerte de velo en directo unha vez, porque meus primos son dali de Barcelona, son socios do Español, e tuve suerte de velo unha vez, e a verdade é que é curioso. Primeiro acerto para Brais, imos agora ca quenda de Luís. Outra pregunta de verdade ou mentira. O adestrador Quique Setién contestoulle nun tuit a Fútbol en Lugo dicindo: el fútbol veterano de la provincia merece una mejor cobertura por vuestra parte. Verdade ou mentira? Dalle. Eu creo que é mentira. Pois é mentira, mira que Iván Bolén envolveu xa ben, pero é mentira, Pode ser verdade. Podía ser verdade Podría ser verdade, porque ademais... Claro, el xogou no fútbol veterano, non? Sí, eso sei, pero digo que fixera esa crítica a Fútbol en Lugo, precisamente a Fútbol en Lugo, non me parecería moi ben. Podría ser factible, fanos críticas, Luís, varias, ademais, bastantes. No Sagrado Corazón xogou Quique Setién, neste caso, creo que aínda exactamente o mellor cando deixou Quique Setién, aínda Fútbol en Lugo está aí comezando a nacer e non lle deu tempo a facernos a crítica. 1-1 nesta primeira rolda de preguntas. Imos agora pola segunda rolda. De novo, quenda de Brais. Esta semana vimos de celebrar o San Antón verdadeiro, 17 de xaneiro e o 13 de San Xoán a súa festa lle fan.
Así que imos nós facerlle unha pequena festa aos Antonios da provincia. Pregunta para Brams. De que equipo lucense da Preferente é integrante do corpo técnico Antonio Gómez Ferreiro? Dache. Xa, vou dicir Ribadeo por decir algo. Pois é falso. É do Residencia. Do Residencia, no que é un dos técnicos de referencia do fútbol base. Un dos técnicos de referencia do fútbol base para moitos rapaces da capital lucense, Antonio Gómez Ferreiro, integrante do corpo da Residencia. Imos agora da quenda para Luís, nesta segunda rolda de preguntas. Luís, que cargo desempeña no fútbol lucense Antón Genderrozas Ron? Dalle. Colexiado. Pois sí, señor, é colexiado. Anda recorrendo a provincia co chifre dun lado para outro. O noso saúdo para Antón, e tanto a Antonio como a Antón, pois desexámoslle que pasaran un feliz santo. Imos coa terceira ronda de preguntas. Brais 1, Luís 2. Esta de novo para Brais. Brais, alcume do xogador do Santa Vallés que tamén o usas antes de reproducir un vídeo. Dalle. Play. Sí, señor. Sí, señor. Miguel Ángel Folgueira Zendán, de Moncelos. Play. Sí. Pois o noso saúdo para Play, nós xa lle demos a Play aí un pouco e seguimos xogando ata que rematemos esta sesión. Estamos na terceira rolda, quenda para Luís. Como se chama, Luís, o futbolista de Ribadeo que ten nome de ex motociclista e vai como unha moto no campo? Dalle. Puede ser Beitín, pero no. O sea, non sei. De Ribadeo, Decimos de, non... Xa. Tú. Ten nombre de motociclista. De ex motociclista. Xa. Últimos segundillos, Luís. Non sabe, porque non sei. Non caigo ahora mismo. Pois Dani Pedroso. Bueno. Dani Pedroso, que actualmente está no Bergantiños desde o verán pasado. O caso é que os motos hasta non lle gustan nada, El vai como a moto, Pedrosa, o futbolista do Bergantiños, que nos confesade máis a Fútbol y Lugo, que ele non é nada de motos, pero, curiosamente, chamase igual co ex motociclista español. Pois imos 2-2, e así afrontamos a cuarta rolda de preguntas. De novo, quenda para Brais. En que equipo xogaba Santi Gegunde cando foi apodado o Cabaleiro? Brais, dalle. Santi Gegunde, futbolista recoñecido pola provincia adiante, actualmente xoga no Racing Villalbés, apodaron o Cabaleiro cando xogou nun determinado equipo de fútbol, polo que preguntamos agora mesmo. Vou decir Santa Vallés por proximidade, o sea... Pois non. Estaba no Compos, cando no partido aquel entre Londres a Compostela, en vez de tirar a porta, mandar o balón fora, porque se mancara o porteiro do equipo contrario. Daí o alcume. Por aquel xesto fora alcumado o Cabaleiro, Santi Gegunde, o dianteiro, como dicimos, nestes momentos do Racing Club Villalbés. Seguimos nesta cuarta rolda de preguntas, que enda para Luís. Que porteiro monfortino de apelido Cabanelas estivo na canteira do Real Madrid? Dalle. Monfortino. Porteiro monfortino de apelido Cabanelas que estivo na canteira do Real Madrid.
Ni de Dios. É un xogador que nestes momentos non está en ningún equipo, que estivo tamén no noso fútbol afeccionado as últimas tempadas, non como porteiro, senón como xogador de campo. Este ano non está en ningún equipo, xa anda de novo pola nosa terra, pero aínda unha persoa nova e que formou parte da canteira do Real Madrid. Últimos segundos, Luís. No, non o sei. Pois Eh, Sergio Cabanelas. Que a verdade tuvo Pois, mala sí. suerte cas lesións, pero bueno, sempre quedará tamén esa oportunidade que tuvo en Valdebebas. Efectivamente, Señor. Sergio Cabanelas, creo que Brais sabía esa resposta que te vía a sentir ou non. Estaba aí. Podíamos cambiar. Pois aí estaba Sergio Cabanelas, que estivo na canteira do Real Madrid, chegou ao Real Madrid C, e tamén fora convocado polas categorías inferiores da selección española. Despois as lesións pois non lle deixaron triunfar no fútbol, ainda tivo unha oportunidade en segunda B no Racing de Ferrol, pero non unha recaída, pois impediulle a Sergio Cabanelas triunfar no fútbol, e iso, como dicía antes, xa formou parte tamén do noso fútbol afeccionado. Pois imos coa quinta ronda de preguntas, chegamos coa máxima emoción porque 2 acertos ten Brais e 2 acertos ten Luís. Quinta ronda de preguntas. É a quenda de Brais. Quen adestraba o Outeiro de Rei que conseguiu o último ascenso a preferente en 2017? Dalle. Boa. Mataches, me pasa a palabra. Aí... Algún adestrador, como dicimos, que ascendeu co Outeiro de Rei no último ascenso do conxunto de Outeiro a categoría de preferente. Que va, nin idea. Ai, Dios mío, nin idea. Podes probar con un, polo menos, ou se prefires pasar. Vou pasar, sí, porque nada, non teño nin idea. Pois Juan Peón. Juan Ai, Peón era o adestrador naquele momento, que precisamente tamén foi noticia estes días pasados, que tamén acabou a súa etapa no Castro. sí, é verdade. Pois efectivamente, Juan Peón, falamos además antes de Quique Setién, Juan Peón que fora segundo adestrador de Quique Setién no Club Deportivo Lugo, é a resposta correcta neste caso. A ver. Bola de partido para Luís. Que adestrador de Friol deixou o Peluquería Mixta Friol clasificado para xogar na Reto Iberdrola en 2019? Dalle. Non o sei, pero bueno, vou dicir Rafa Casanova, Adestrador pero de non Friol. sei que non é. Solo Adestrador coñezo de Friol. Rafa Casanova, adestrador de Friol, ahora mismo non me dou conta de ninguén, así que... Bueno, pois era falso. Era Josito Jul. Ah, vale. Que esta temporada comezou adestrando a Lemos, creo. Sí. Estivo no Outeiro tamén, sí. Estivo no Outeiro tamén, como ben apunta Luís, pois era Josito Jul, nomes que coñecedes, pero que, bueno, tal e como están ás veces tamén planteadas as preguntas, pois non é fácil dar con eles. Así que imos 2-2, chegamos á morte súbita, o que falle queda eliminado. Aí vamos, quenda para Brais. Que equipo gañou a Copa Deputación 2022 da preferente e da primeira regional? Dalle. Sarriana, pode ser. Pois non é falso. Foi o Outeiro de Rei, que venceu en Taboada o Chantada Atlético. Pois parece que hoxe a cousa vai moito relacionada co Outeiro de Rei. Mandamoslle un saúdo a todos os que conforman o Outeiro de Rei, que foi o gañador da Copa Deputación 2022 da preferente e da primeira regional, o sea que é o vixente campeón para esta edición do 2023. De novo, bola de partido, bola de sesión plenario para Luís. Seguimos falando de Copa Deputación. Que equipo gañou a Copa Deputación 2022 femenina? Dalle. Pois vou dicir o Peluquería Mixta Friol.
Ou... No. Espera. Ben, o antes, miña, vou cambiar polo antes. Hostia, andoveche cerca, andoveche cerca. O C de Lugo que derrotou ao Antas na final que se xogou na Ribela. Andoveches aí, Foi o Club Deportivo Lugo o campeón. Pois imos con outra ronda de preguntas. Seguimos, imos a morte súbita. Que equipo gañou a Copa Deputación 2022 na segunda e na terceira regional? Brais, dalle. O BCRA. Sí, señor, o BCRA. Sí, seino porque xo un colega meu ano pasado e cruceinos de festa cando estaban celebrando a Copa e, bueno, dixen, ganamos a Copa. Por casualidade, O partido non foi velo, pero tú celebraste tamén, non? Sí, celebrei no Beden. Aí estivo ese acerto, correcto. O BCRA que ganou na final ante o Iberia. Dous equipos da segunda regional. Imos agora co intento de empate para evitar a victoria de Brais, tería que acertar Luís. Luís, quen conseguiu o gol decisivo da victoria pro Outeiro de Rei na final da Copa Deputación 2022? Dalle. Jorge Pereira. Sí, señor, xa non che deixen nin rematar, vai a nivel temos hoxe, Sí, señor, Jorge Pereira, que marcou 2-3 ante o Chantada. Correctísimo, acerto de Jorge Pereira, a máis reñida das 11 que levamos neste concurso que entretén e difunde o fútbol lucense. Quenda de novo para Brais. En que equipo xoga o monterrosino Raúl Antas, que é de Monterroso? Dalle. Raúl Antas que é de Monterroso. Xoga no primeiro equipo. Como binomio e que as rivalidades Antas e Monterroso teñen o seu aquel, pero hai algúns de Monterroso que se apelidan Antas. Neste caso preguntamos por onde xoga o monterrosino Raúl Antas. Que eu sepa sigue xogando en Monterroso, ou se non me equivoco. Igual estou equivocado. Pois sí, é correcto, sigue no Monterroso. Ves. Terei algo de trampa, Iván, Sí. pero, bueno, nunca iches. Estaba aí... Dudaches. Sí, dudei porque estaba... Probou aquí, quería no 3 para aquí para Porto Marín, pero os de Monterroso son moi de Monterroso. Está moi ben eso ser de onde un é, eso parécenos perfectísimo. Novo acerto para Brais, que vamos 5-4 nesta sesión plenario. Quenda para Luís, para tentar matar. Aí vai Luís. Como se chama o futbolista do Compos que se apelida Antas e é de Monterroso? Dalle. Pablo, se me equivoco. Sí, señor. Resposta correcta. Pois seguimos catando, 11ª sesión plenario, 5 acertos Brais, 5 acertos Luís. Continuamos para decidir gañador nesta morte súbita. De novo, quenda para Brais. Como se chama o campo de fútbol onde xoga o Iberia? Dalle, Brais. As Valgas, pode ser? Sí, señor. Outro acerto. Outra muesca. Outro acerto máis. Imos de novo, quenda para Luís. Como chama o campo de fútbol onde xoga o Celta Barreiros? Dalle. O Cascabeiro. Sí, señor. Sí, señor. Pois vemos que tamén na dualidade ou na rivalidade local Celta Barreiros Iberia tampouco hai maneira de que haxa un gañador. Imos a por outra rolda máis nesta 11ª sesión plenaria histórica. Brais 6, Luís 6.
quenda de novo para Brais. Como se chama o xogador do Iberia de máis idade? Dalle. Ai. Cago en Dios, encima na charla técnica que nos deron fixeron no carallo. Un histórico do fútbol lucense, un dos históricos do fútbol lucense que segue xogando no Iberia. Chegou xa aos 50, pero aí segue dando guerra no equipo da súa vila, un auténtico exemplo. Vou dicir Luís por decir algo, porque ahora mismo xa non me acordo. Marcos Rodríguez. É o xogador máis veterano. Pois é Marcos, un clásico do noso fútbol. Bola de partido de novo, volve tela Luís. Falamos doutro clásico do fútbol provincial. Como se chama o xogador do Boirí de máis idade? Dalle. Manuel. Manuel, o lateral esquerdo. Sí. Manel. Manel. Sí, bueno. É o lateral esquerdo, o fillo que xoga na Santa Vallés, Muñiz. Bueno, Correcto, pois ademais de nome Manuel. Manel é alcume futbolístico, pero Vale. é correcto o nome. O nome é incorrecto. Ficheo cando mirase do tal do que pon Manuel, pero tampouco, vamos. Correcto, sí. vendo os datos que, bueno, sabrás hasta cando fixo a primeira comunión. En que capilla? Moi ben, moi ben. Pois aí estivo esta reñidísima sesión plenario, 11ª sesión, case nos deixan sen preguntas os de fútbol en Lugo e sen respostas a plenario. Así que parabéns Brais e parabéns Luís por tan bo concurso. Neste caso, centrámonos en Brais, que darlle as grazas por participar, polo teu humor, que estivo aí a piques, Brais, esperemos que disfrutaras. Estivo aí, o sea, pero bueno, eu pasei moi ben, que é o que é do que se trata, e, bueno, felicitar a Luís, que é o que levou a sesión pa diante. Moitas grazas. A ver se levamos o partido tamén contra a Comercial. A ver. Esperemos esta vez leválo nós, por falta nos fai, Si des así vai estar reñido, Si des así vai estar reñido. Non sei se vai chegar ben. Pois nós non facemos predicións, pero apunta a empate. Non dicimos nada máis. Luís, parabéns, grazas por participar tamén e vémonos nos oitavos de final. Gracias a vos e nada, vémonos no seguinte. Un placer. Plenario, casi lle naceu un dente a cocha. Moitas gracias, como sempre. Houve que sudar, Ferrer Fariña. Dá gusto. Un abrazo e moitas gracias, Pois moitas grazas a todos e a todas por seguirnos, por vernos. Esperamos vos na próxima sesión plenario.